El Concello de Salvaterra de Miño organizó en el Salón de Plenos el acto de entrega de los Premios de Educación 2011. Este o sexto ano que se celebran a entrega destes premios nacen con un fin único e claro que incentivar o estudio, valorar xa nos, tamén as o comportamento do aluno que tamén se ten en conta e sobre todo premiar ese esforzo que se realiza todos os días. Eu creo que moitas veces somos un pouquiño repetitivos e aparte vemos caras novas que nos alegra de que estean aquí, pero tamén vemos xente que recibiu premios outros anos. A veces sonamos un pouco repetitivos, pero eu creo que a realidade está aí. Hoxe en día, o ser unha persona formada, o ter uns estudios, non é que te garanticen 100% un posto de traballo e unha vida de calidade, pero sí que o primeiro paso. Los premios dirigidos a los estudiantes del municipio de los tres centros educativos con mejores expedientes académicos consistían en lo siguiente. Constan de 10 premios en lotes informáticos e 3 bolsas de estudio. 7 van dirigidos aos colexios, 2 o Carlos Casares, 2 o Colexio de Leirado e 3 o Infante Felipe, compostos, pois, como vemos, nun netbook, con os seus complementos e unha impresora. Despois, destinados ao instituto, van 3 lotes informáticos, con un portátil, tamén con seus complementos, outra impresora, que destinanse un o mellor expediente do segundo ciclo de formativo de grau medio de caldería e soldadura, e 2 para cuarto da ESO. E despois, creo que é un pouco o produto estrella, que son as 3 bolsas de estudio para o segundo de bacharelato, para os 3 mellores expedientes que constan unha viaxe de ida e volta de 3 semanas a Inglaterra. Este ano van a Londres con pensión completa, con monitor continuo con eles, con un curso intensivo de inglés de 3 semanas. Desta forma, el Concello de Salvaterra quere galardonar a los estudiantes por su esfuerzo durante el curso. Por su parte, para los centros es vital la iniciativa del Concello. A nivel de centro, temos que decir que contar coa colaboración do Concello para que haxa unha dinámica, que a nivel escolar haxa un premio ou unha etapa ou unha finalización dun período, é fundamental tamén para nós. O Concello con nós está sempre funcionando perfectamente e prova disto nesta época de crise a necesidade que hai de incentivarvos. Porque estades con esta incentivación, en certo modo, estades formándovos para que no mercado de traballo se axades máis competitivos. Agradecer a colaboración do Concello nestes momentos de crise nos que estamos pasando, me parece que é un símbolo importante. Bueno, tamén valorar moitísimo o esforzo dos alumnos por esas boas notas, que disfrutedes moito dos ordenadores, non? Agradecer novamente ao Concello esta posibilidade que brinda aos alumnos de ver recompensado o seu esforzo. Son moitos os que se esforzan e poucos poden acadalo, co cual felicitar ao alumnado que este día está aquí presente para recollelo e, por suposto, tamén felicitar as familias e me gustaría, se me permites, tamén felicitar ao profesorado, que considero que tamén é un dos pilares xunto coa familia e o esforzo dos nenos para poder acadalo. Este 2011 é un gran año para o Instituto de Salvaterra de Miño, que ha conseguido un gran número de aprobados en selectividade. Este ano, a verdade que as notas de todos os centros educativos foron moi altas, como decía, de metro. Tamén teño que quero aproveitar a ocasión para felicitarlo, porque o porcentaxe de aprobados na ESO foi moi bo, creo que sobre un 86% de selectividade de aprobados. Dar tamén, como decía a directora do Carlos Casares, as felicitacións, como non aos profesores, que día a día traballan cos alumnos para que ese resultado sexan pois os máis óptimos posibles. Las 3 afortunadas, con las mejores notas de su clase, viajarán este sábado a Londres y alcanzarán su sueño estudiando Medicina, Derecho e Ingeniería Mecánica. La experiencia que vivirán gracias a esta beca esperan que sea gratificante. Espero aprender moito inglés, espero que pasemos moi ben as 3 xuntas, coñecer xente, non sei, disfrutalo moito, que o esforzo do ano vai nos recompensar. Nunca estuve, pero apetece pasarlo ben, divertirme, aprender un pouco de inglés, non? Creo que unha experiencia así só se pode aproveitar cando xa dan
hay que pasarlo bien, que no se vaya todos los días, ala. Enhorabuena a todos y buen viaje, chicas.